Polo que se ve, hai moitas ganas de Entroido en Cambados. Vaise celebrar entre os días 17 e 22 de febreiro. O Concello lanzou hoxe a súa programación para este ano con máis actividades e novidades. O programa arranca o venres cunha nova edición do concurso A túa cara soame na praza de Alfredo Brañas. O día seguinte haberá moita música e ademais no Parque de Torrado vai ter lugar unha completa festa infantil. Hai unha festa infantil que vai durar 3 horas prácticamente toda a tarde no Parque de Torrado, donde vai haber pois pintacaras, tatús, xogos tradicionais, hinchables, animación con música e unha novedade. Imos facer un concurso de cartaces do Antroido e o gañador dese concurso será o cartaz, digamos, que sexa o do Antroido do vindeiro ano, para darlle continuidade, e queremos que bueno, é algo que xa pensábamos en facer con anterioridade. O domingo celebrarase o tradicional desfile de carrozas con importantes premios. Os premios que temos pois son cuantiosos, non? A primeira carroza 700, a segunda 600, a terceira 500, pero que ademais cada unha delas pois terá unha gratificación de 2,50 por participar, co cal pois o primeiro premio pode ser 9,50, o segundo 8,50 e o terceiro 7,50. O desfile ademais incorpora unhas bolboretas patinadoras xigantes e uns homes espello. Tampouco vai faltar a música para amenizar a xornada. O luns, entretanto, terá lugar o concurso de disfraces infantil que se vai celebrar no Salón Peña, tamén con premios a repartir entre os participantes. O programa continuará o martes co baile concurso para mozos e adultos. Cos premios de 125 individual, tanto para juvenil como para adulto, 175 en parella, tanto juvenil para adulto, estamos falando de juvenil entre 12 e 17 anos, e adulto a partir de 18. E despois tamén premios aos disfraces de grupo, tanto juvenil como adulto, de 225 euros cada un deles, non? Tamén en vales de compra da Asociación Zona Centro. Cambados Zona Centro. E xa o mércores celebrarase o tradicional enterro da sardiña. Este ano van queimar en Cambados a FIFA e o Mundial de Qatar.